A Praza do Conde Santo, unha das máis fermosas da nosa provincia, acolleu unha nova edición da Festa de Exaltación do Produto Estrela desta zona da Mariña, a faba de Lourenzá, unha leguminosa dunha calidade culinaria excepcional, con denominación de orixe protexida. Malia a chuvia, numerosos veciños e visitantes acudiron a esta cita para comprar faba nos postos onde os produtores ofrecían as diversas variedades que vendían tanto a granel como envasada, pero tamén se puxeron a venda outros alimentos de tempada ou produtos de artesanía. O deputado de Recursos Sostibles, Francisco Cajoto, participou xunto coa alcaldesa Rocío López e outras autoridades na festa declarada de interese turístico galego. Asistiron ao emotivo pregón de Amanda Gasalla, mestra xubilada que falou sobre a súa entrañable relación con Lourenzá desde que casou cun dos seus veciños, así como da orixe desta cita gastronómica, unha das máis importantes do outono galego. Francisco Cajoto tamén destacou a importancia desta celebración que xa vai pola súa 32ª edición e subliñou a colaboración da institución provincial que achegou 14.000 euros a través do Plan de Deputación. A faba de Lourenzá é, dixo, un símbolo da gastronomía galega, presente nos pratos máis exquisitos do país e cada vez máis recoñecido tanto dentro como fora das nosas fronteiras. A programación incluíu ao longo da fin de semana unha ampla e variada oferta con iniciativas como a 10ª Vespa Faba, así como degustacións, show cookings ou obradoiros para nenos. E como en toda festa galega, non faltou a música.